one foot in front of the other. Saúdos! O Río Miño e o piragüismo teñen unha cita ineludible cada verán. Un compromiso con tanta historia que nin a pandemia da Covid foi quen de anulalo neste 2020. Entre as localidades de Salvaterra e Tui celebrouse o pasado 15 de agosto o descenso internacional do Miño, e ali estivo padexando. O evento organizado polo Club Kayak Tudense Axuda Paramos reinventouse na súa edición número 49 para poder manter a súa actividade competitiva e ao mesmo tempo cumprir coas normas sanitarias. A participación chegou ata os 400 padexeiros e 280 embarcacións. Nesta ocasión non se puido realizar o descenso popular, esa festa que cada ano ia máis e que no calendario estatal xa soa supera o mítico descenso do Sella. O programa quedou reducido ao plano competitivo e por primeira vez na historia desta cita houbo dúas saídas e ningunha delas foi dende terra. A sesión matinal arrancou coas categorías de veteranos. Por diante tiñan 17 kilómetros. Os barcos individuais puxéronse en marcha despois dos K2 e das C2. Deste xeito evitábanse as aglomeracións, todo pensado para que a proba fose sanitariamente o máis segura posible. O dúo do Ría de Betanzos, formado por Neftalí Paraje e Adolfo Monteagudo, marcaban a pauta no K2. Seguíanos Bernardo Sánchez e Francisco Vázquez do Fluvial de Lugo, xunto a Ernesto Gancedo e José Manuel García, do grupo xuvenil Matojoma. Kayak individual, José María Díaz do piragüismo líbico e Iván de Quevedo do Covadonga asturiano mantiñan un duelo pechado pola primeira posición. Por detrás deles, Adrián Jubón, do Fluvial de Lugo, estábase xogando a terceira praza co portugués Filipe Márquez. O piragüismo líbico buscaba dobrete porque no K1 femenino María del Palacio cumpría co seu papel de favorita. Non podía faltar un mito do club organizador e do noso piragüismo como Quique Míguez xunto a Iñaki López. Mentres, no K2, Mónica Piñeiro e Berta Rodríguez, do Fluvial Avión, exhibían a súa clase ante o público que seguía a proba dende a beira do río. Outro veterano sobrado de calidade, Rafael González do Tudense. Na liña de meta de Tui, onde estaba restringido o acceso do público, empezaron a coñecerse os primeiros gañadores. No K2 vencían Paraje Monteagudo, con Sánchez e Vázquez rematando segundos. Ainda lle faltaba un treito a Rosa Barros do Kayak Vigo, segunda no K1. O seu mesmo club pertencen Modesta Vázquez e Yaiza Iglesias, que tamén marchaban por detrás das líderes da súa categoría. E outra prata agardaba a Néstor Álvarez, do Ría de Aldán. Fermosa postal de Tui dende auga. O sprint xogábanse a vitoria Díaz e de Quevedo, con triunfo pro padexeiro do piragüismo líbico. A 7 kilómetros de man a man, que se pecharon con este xesto deportivo adaptado aos tempos da Covid. Terceiro no K1 finalizaba o luso Márquez, 6 segundos máis rápido que Jugón. Moi bo nivel dos veteranos do líbico, que lograban o seu segundo triunfo por medio de Del Palacio. Míguez e López, fieis a súa cita coa vitoria no descenso no que xercen de anfitrións. Un dúo que acumula éxitos, o igual que o de Piñeiro e Rodríguez no K2. González completou o cadro de gañadores coas canoas masculinas en do coto privado do Tudense, o Sorriso de Barros, segunda no kayak, e coa entrada de Álvarez ímonos a entrega das medallas, cos podios masculinos do K2, do K1 e da C2. Vemos as gañadoras femeninas do K2,
Os tres primeiros na C1 e rematamos co caixón do K1 de mulleres. Será por clubs masculina de veteranos, primeira posición para o Ría de Aldán, Hermanos Gandón, segundo Piragüismo Líbico e terceiro o Ciudad de Pontevedra. Na táboa feminina, o club que sumou máis puntos foi o Piragüismo Líbico, seguido do Kayak Vigo e do Fluvial Allariz. Cara a saída dirixíanse os outros protagonistas da mañá, as padexeiras e padexeiros cadetes. Comezaban os barcos de equipo acompañados durante uns intres pola chuvia. E de seguido entraban en acción os kayaks e as canoas individuais. Está en escena directamente dende a auga e na fronteira entre Galicia e Portugal non só voaron os paxaros. Bruno Valderrey e Daniel Estébanez do Covadonga asturiano marcaron un ritmo que non puido seguir ningunha outra parella. O dúo de cabeza levou a súa vantaxe por riba do minuto e medio sobre Lucas Valle e Pablo Bispalia do grupo xuvenil Matojoma. Moi definidas as dúas primeiras posicións no K2 masculino e máxima igualdade pola terceira praza entre Brais Pérez e Martín Antelo dos Ribeiras do Tambre e Iago Alcalde e Pedro Bravo das Torres Romaría Vikinga. Roy Blanco do Fluvial de Lugo era quen dominaba no kayak individual, collada posta en Tui. K2 de rapazas estivo intratable o tándem do grupo xuvenil Matojoma, integrado por Ada Fernández e Inés Domínguez. Alcanzando Tui marchaban a par Alberto Pérez do Muiño de Ribadumia e Óscar Pérez do Piragüismo Líbico, xogándose a medalla de prata. Na C2 o triunfo agardaba David Bautista e Noé Romero do Ciudad de Pontevedra. A fatiga notábase na faciana de Clara Zaballa, que padexaba con Carmen Díaz no K2 do Covadonga, que transitaba segundo. Esforzo en solitario o da líder no kayak, Celia Durán do Matojoma. Case hora e media estaría sobre a piragua o vencedor da C1, Rubén Otero, da Cofradía de Pescadores de Portonovo, e a medio minuto do primeiro posto atopábase a kayakista María Paraja do Covadonga. Neste repaso polos triunfadores, faltábanos quen ia ser a gañadora na C1 feminina, Valeria Oliveira do Breogán do Grove, e a segunda clasificada, Noa Conde do Río Verdugo. Coa ponte internacional de Tui saudando os competidores, os primeiros cadetes que concluían o percorrido eran Valderrey e Estébanez. Segunda posición para Valle e Bispalia, e o podio do K2 completábano Pérez e Antelo. Blanco vencía no kayak individual con 34 segundos de marxe respecto a Pérez do Ribadumia. Dábanse os parabéns polo triunfo Fernández e Domínguez. Metros finais para os gañadores na C2, Bautista e Romero. Si remataban de satisfeitas Zaballa e Díaz, segundas no K2. No kayak individual femenino, Durán resistiu ante Paraja para facerse coa vitoria, e coa ledicia de completar un descenso tan emblemático foron cruzando a liña de meta estes prometedores padexeiros. Entre eles, a gañadora na C1, Oliveira, que estaría escoltada no podio por Conde e por Alba Rodríguez, do Pollo Conservas Pescamar. A imaxe dos tres primeiros no K2, o vencedor no kayak individual, as tres parellas máis fortes no kayak feminino, a campeoa no K1, os medallistas na C2 e os dous triunfadores nas C1. Resultados por clubes: na Seral masculina, primeiro o Portonovo, segundo o Líbico e terceiro as Torres. Clasificación femenina, con triunfo do Matojoma por diante do Portonovo, e as Torres repetía terceira praza. Saiu o sol para dar aínda máis brillo á sesión da tarde. Os participantes da categoría senior, procedentes de todos os puntos de Galicia, este ano non puideron medir forzas coa habitual cota de padexeiros estranxeiros e cos que se desprazan dende outras comunidades de España. Impediu na COVID, pero nun escenario como este, o espectáculo nunca defrauda. Lanzábanse río abaixo os K2 e as C2. Unha postal aérea similar deixaba o comezo das probas individuais senior. Habería tempo para gozar coa paisaxe entre Salvaterra e Tui, pero na saída a prioridade era buscar a mellor posición para despois executar a estrategia deseñada na previa. O público agardaba polos juniors, que serían os últimos en entrar en acción,
xa estaban todas as embarcacións despregadas polo Miño. Lóxicamente, a competición era diferente en moitos aspectos, o que supón un descenso deste renome, pero a esencia mantíñase. En case todos os pronósticos sinalábase como principais candidatos ao triunfo a Miguel Fernández Castañón e a José Julián Becerro, e os do Fluvial o Barco, subcampións de Europa o ano pasado, estiveron á altura do agardado. Abriron oco de saída e perseguindos formouse un grupo do que tiraban Manuel Carreja e Alberto Pigueiras do Viveiro Urban Hotel. O Fluvial o Barco tamén aspiraba ao triunfo no K1. Con esta forza progresaba entre embarcacións de parellas Jesús Rodríguez. O ritmo para darlle caza marcábao Sebastián Delgado do Kayak Tudense. O club anfitrión sí que dominaba no K2 feminino con toda unha subcampeoa do mundo de maratón como Tania Fernández, compartindo barco con Ana Varela. O vento soprou en contra, obrigando a realizar un esforzo extra. A ese hándicap adaptáronse Pedro Areal e Julián Serrano coas cores do Mahón para liderar a C2. Segundas no K2 situábanse Fátima Ordóñez e Antía Santiago das Torres. Mesma posición para Álvaro López e Jaime Duro do Ciudad de Pontevedra na C2. E pola súa parte, Leticia Piña e Lucía Baliña do Tudense navegaban terceiras. O club organizador e Apolo Dobrete no kayak femenino e Carmen Villar encabezaba a competición individual. Os seniors empezaban a albiscar a chegada. Castañón e Becerro, malia ter que facer un alto e reparar un problema no seu kayak, anotábanse o triunfo cun tempo d'1 hora, 1 minuto e 10 segundos. A emoción estivo na pugna por ser segundos, con Carreja e Pigueiras superando o sprint a Jaime Sobrado e Aitor López do piragüismo líbico. Clubs de 3 provincias galegas ian subir o podio do K2, co Fluvial o Barco Ourensán no máis alto. Os valdorreses sumaban outro triunfo no kayak individual por medio de Rodríguez, campeón do mundo máster de maratón o pasado outono en China, moi contento o gañador tras impoñerse o uruguayo Delgado. Os 3 primeiros separounos 1 minuto, completando o podio Breogán Monteagudo do Naval de Pontevedra. Asistiuse o triunfo club organizador no kayak masculino, pero non no feminino. Fernández e Varela felicitábanse despois de vencer cun rexistro d'1 hora, 9 minutos, 22 segundos. Victoria indiscutible, segunda posición para Ordóñez e Santiago, e o club local obtería dobre representación entre as 3 primeiras, coa terceira praza asinada por Piña e Baliña. Facemos unha paréntese no kayak para asistir os últimos metros dos gañadores na C2, Areal e Serrano, e retomamos os éxitos do conxunto anfitrión con Villar triunfando no K1. Bueno, ya nada más salir me cogí con un grupo de hombres senior que más o menos de mi nivel, nos pusimos ahí en grupo tirando, cambiándonos las olas. Y bueno, la chica que iba de segunda, nos iba en mi grupo, nos íbamos cambiando, tiraba una, tiraba otra, y cuando quedaban 6 kilómetros la descolgamos y luego también me descolgué yo y acabé la regata sola, pero ya delante. Nos seniors restaban por definir as clasificacións das canoas, segundos López e Duro, e terceiros Alejo Filgueira e Rubén Paz do Ría de Aldán. No máis alto, os actuais campións do mundo de maratón en veterano. Prova individual, Fernando Busto das Torres superou a Yaser Guerra do Fluvial de Lugo. Presenciáramos a saída juvenil e agora temos os padexeiros juniors aproximándose a Tui, con Samuel Quiroga e Adrián Neira do Fluvial de Lugo a fronte do kayak por parellas. A máis de 3 minutos deles, este terceto cos K2 de Pablo Martino e Carlos Fernández do Covadonga e de Andrés Vidal e de Pedro González do Ciudad de Pontevedra. Xunto líder no K1 Jorge Masagues do Fluvial de Lugo. A referencia galega no kayak juvenil feminino Irene Lata, camiño da vitoria xunto a súa compañeira do Ría de Betanzos, Gemma Alonso. Segundas eran Nuria Romero e Lucía Soutelo do Tudense. Remataban como vencedores Quiroga e Neira no K2 masculino. Martino e Fernández batían no pulso por ser segundos a Vidal e González. E o Fluvial de Lugo colleitaba outro ouro con Masagues no K1. Lata e Alonso cruzando a liña de meta sen dar lugar a sorpresa. Prata para Noel Sobral do Ciudad de Pontevedra, mesmo posto que Romero e Soutelo no kayak por parellas. Visita triunfal a Tui dos kayakistas xuvenís do Fluvial de Lugo e podio do K2 feminino. Na
C2, Javier Ordóñez e Iago Romero deron a victoria ao Pontecesures, terceiros Pablo Crespo e Diego Piñeiro, do Cidade de Pontevedra, e entre os galegos metéronse os irmáns Granda do Covadonga Asturiano. As gañadoras individuais, Ángela Jorge do Cidade de Pontevedra na canoa e Sandra Leira do Náutico Miño no kayak. No duelo entre as dúas grandes escolas da canoa galega, o Cidade de Pontevedra fixo primeiro e segundo con Martín Jácome e Rodrigo Villaverde, quedando a terceira posición para Aarón Castro do Breogán do Grove. Podio da gañadora do K1 e os tres medallistas na canoa. Rematou a competición completándose o podio da C1 feminina, segunda Rosalía García das Torres e terceira Claudia Couto do Cidade de Pontevedra. Acabamos de asistir a 49 descenso de Miño de Tui, descenso internacional, onde, unha nova situación, onde o piragüismo está traballando para levantarse dunha situación que coñecemos todos e que neste caso está fortalecendo o noso deporte, está facendo que podamos ter a nosa actividade, unha actividade un pouco diferente ao descenso tradicional que se viña realizando no Miño de Tui, pero un descenso que acaba de dar uns grandes resultados, un grandísimo evento e tamén moi orgulloso de como todos os nosos padexeiros e clubes levan un protocolo para, neste caso, facer a actividade sin ningún tipo de risco. Clasificación por clubs xuvenil masculina: primeiro o Cidade de Pontevedra, segundo o Náutico de Cobres, terceiro o Náutico de Miño. Outro éxito pro Cidade de Pontevedra na táboa xuvenil feminina por diante do Náutico Pontecesures e do Ría de Betanzos. Subimos o senior co kayak tudense superando nos homes o Cidade de Lugo e as Torres Romaría Vikinga, mentres que nas mulleres o Club de Catoira sumaba máis puntos que o tudense, terceira praza pro Cidade de Lugo. Cómputo de todas as categorías, vitoria do Cidade de Pontevedra, coas Torres ocupando a segunda posición e o tudense a terceira. O vindeiro ano, o descenso internacional do Miño celebrará as súas bodas de ouro e o gallá sexan como na anterior normalidade.